A mesa de negociación vén de aprobar por unanimidade o novo convenio colectivo para o persoal laboral do Concello, o acordo regulador para os funcionarios e os regulamentos de teletraballo e de segunda actividade para todo o persoal ao servizo da administración local. O alcalde Adolfo Muiños valorou de xeito moi positivo o acordo, que segundo el pretende ser o último chanzo antes da futura aprobación da relación de postos de traballo, que se prevé finalizar nuns meses. Vai plasmar determinadas melloras que houbo nestes últimos tempos alrededor de políticas de conciliación, de permisos de maternidade, paternidade e tamén algunhas melloras que teñen que ver co ámbito laboral, non? E un pouquiño tamén é antesala do acordo que queremos ter nestes tempos, nestes meses que hai agora, que sería a primeira RPT do Concello de Rianxo, a primeira relación de postos de traballo, un documento que non se tiña, ao mesmo que tamén aconteceu co convenio e co acordo regulador, que o primeiro durante estes mandatos se produciu e queremos tamén agora dotarnos desa outra ferramenta. Un dos apartados do acordo foi o regulamento de teletraballo, que establece os protocolos de funcionamento da administración e dos departamentos, non só en tempos de pandemia. Que non sexa só para momentos como pode ser o actual, onde hai unha pandemia que obriga en determinados casos ou obrigou a pechar determinados servizos, é un pouco a maneira que hai de regular como ese traballo que se realizaba in situ agora pode ser realizado desde as casas. Outro dos grandes apartados do acordo é o regulamento de segunda actividade. Con este regulamento de segunda actividade, que como lle chamamos, están establecidos uns postos onde alguén que por circunstancias caia con algún problema físico e non poida desempeñar un traballo, que se lle ofreza dentro da administración algúns postos de referencia para poder seguir traballando hasta que se extinga dunha maneira normal a relación coa empresa, neste caso o Concello. O acordo deberá ser agora ratificado polo Pleno Municipal.